Tensión, discrepancias e unha pizca de humor. Así foi o pleno municipal celebrado esta mañá en Pontevedra. Un dos momentos máis tirantes producíase coa moción de urxencia presentada polo Partido Popular sobre a decisión da Avogacía do Estado de achandarse na concesión de prórroga de ENCE. O grupo municipal pediu ao goberno local que amosase o seu apoio aos 400 traballadores da fábrica e que no momento do seu peche o Concello asuma as axudas que a pasteleira concede anualmente aos diferentes colectivos sociais, culturais e deportivos da cidade. Es un mensaje para todas las empresas que no vengan a Pontevedra. Aquí no podéis trabajar, aquí no vengáis porque se os echa. Tenemos un alcalde que, al contrario de todo el mundo, en vez de atraer empresas para que sus personas y sus familias puedan trabajar y asentarse en la ciudad, las echa sin tener un plan alternativo. No solo no les coge el teléfono, sino que a las pocas que hay las echa y las abandona, dejando a cientos de familias en la calle. Yo creo que eso es una puñalada trapera a la ciudad. Ante esta moción, Ciudadanos reprochou ao Partido Popular que se concedese dita prórroga a ENCE cun goberno en funcións de Mariano Rajoy e o Partido Socialista pediu prudencia neste asunto. Un poquinho de respeto aos traballadores. Vamos a intentar, entre todos, buscar solucións para que ENCE se vaya de ría, pero siga xerando actividade económica, a ser posible, na comarca de Pontevedra. Vamos a intentarlo entre todos, pero vamos a ser serios. Vamos a ser serios, non? A ciudadanía de Pontevedra moi maioritariamente entende, incluso os votantes do Partido Popular, entenden que ENCE non está ben aí e que ENCE se ten que ir de aí. Eso entende todo o mundo. Pois busquemos solucións. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego reiterouse no seu compromiso, o de seguir traballando para que ENCE desapareza da ría de Pontevedra. Dixemos que traballaríamos con todos os recursos a disposición para que ENCE salga da súa ubicación na ría de Pontevedra co obxectivo de recuperar a ría de Pontevedra é un compromiso que adquirimos coa sociedade de Pontevedra e un compromiso que cumplimos. Utilizamos sempre e seguiremos utilizando eses recursos. A proposta do Partido Popular soamente contou co apoio de Cidadáns, polo que finalmente a moción non foi aprobada.